Cando Rosabel Mora se decidiu a apostar polo seu soño, unha pandemia mundial non entraba nos plans de ninguén. Eu levo xa 10 anos traballando no maquillaxe, pero he traballado moitas outras cousas. Porque ao principio tomei como un hobby. Chegou un momento que dinme conta de que non era só algo que me gustara ou que se me dera ben. Era algo do que quería vivir. Pois alquilei este local en febreiro do ano pasado e cando me decidín, pois non contaba con que fora pasar o que pasou. Pero tan só un mes despois de atopar o local perfecto para montar o seu estudo de maquillaxe na rúa Castelao, en pleno corazón de Pontevedra, o coronavirus cruzouse no seu camiño. Pilloume acondicionando o local, o confinamento, e tardei pois 6 meses en abrir. Dábame moito medo, verdade? Pero o dono do local portouse genial, a verdade, se non fora por ele eu non estaría aquí porque non me cobrou hasta que abrín. Dende outubro, Ponte Makeup é unha realidade que se mantén a flote non sen dificultades. Non hai eventos, non hai bodas, non enseñamos moito a cara. Tamén fago cursos e obradoiros e por aí, bueno, un pouquiño. Eu quería traballar con máis maquilladoras, facer unha especie de asencia, que as maquilladoras poderan vir aquí, pois atender as súas clientas, elas non teñen local, ser como un punto de referencia do maquillaxe aquí en Pontevedra. Bueno, hai que ir paso a paso, pero é difícil. Tanto que hai un par de semanas Rosabel tivo que tomar unha decisión. Entre pechar as portas de Ponte Makeup ou lanzarse á piscina, decidiu poñer todas as cartas sobre a mesa. Así naceu unha campaña de crowdfunding na plataforma GoFundMe, coa que aspira a conseguir 15.000 euros para facer melloras no negocio e mercar material. A cambio, os donantes recibirán distintas recompensas. Calquera persoa que doe a cantidade que sea vai ter un desconto do 10% nos meus servicios para sempre mentres o local este aberto, como digo eu. E logo, a partir de certas cantidades, por exemplo, con unha doazón de 30 euros, teñen un servicio de maquillaxe gratis ou unha sesión de automaquillaxe de 90 minutos, unha sesión que tamén fago online. Rosabel explica que a campaña comezou con forza, un impulso co que agarda resistir nestes tempos complicados e marcados pola pandemia. O que non dá cartos dá ánimos, o que non dá ánimos dá ideas. Entón, a xente está respondendo ben, eu teño ganas, eu teño forzas e seguirei hasta que poida.